Pois o proxecto do semáforo de Fisterra comezou cando estaba estudiando cociña en Santiago e despois ao largo dos anos touse-nos a oportunidade de coller esta concesión e empezamos no 2016 a concesión do hotel Semáforo de Fisterra. Pois aquí podes atopar desde un hotel boutique, 7 habitacións, todas inspiradas con ambientes marinos, ambientes de faros, e tamén un restaurante onde destacamos o produto do kilómetro cero e un tapas bar, unha taberna tematizada, chamámoslle nós, e unha cafetería tamén con servicio público. Está dentro do selo de Galicia Calidade, o que nos dá é un posicionamento onde todo o que queremos aquí que teña unha representación galega, pois ao final por detrás está unha gran firma como é Galicia Calidade que tamén é a que nos di, pois oye, pois estades facendo as cousiñas ben ou dentro do que queremos que sea, non? Non só tamén para nós, sino para os clientes que sobre todo cada vez máis os clientes estranxeiros valoran que haban uns certificados onde por detrás teña algo de Galicia Calidade, non? Que teña algo de produto, de que é produto galego.